Prova a ver. Que con isto vai que se ven. Isto hai que poñelo a punto, porque se non se pon ben a punto, despois non hai leno que quita o fruto. Entón, alá. Hai que quitar os grumos todos, eh? Claro, hai que quitar todos os nudos, porque senón despois quedan pegados aí a terra. E non pode ser. Ah, isto non vai para nada. Pero xa trago, pero xa pica todo. Xa, temos bastantes. Pobre torrezo, como xa poñer un boliñado. Pobre torrezo, como vai xa por... Aí todo rechudito. Xa, un palillo. Non teño ni os palillos, eh. Xa, xa callo para fora, xa. Todo para arriba, con o palillo, non tocan no fondo. Eu tenho umas poucas coisas na... Ah, sim. Não sabia o que tinha. Mas que aqui, Carvalho... Ah, pois é, ao lado da minha casa sí, porque o río era grande. O nosso non era grande. Entón sabía o chisme aquel. Home xa. Como se dá? Calibio. Aí se dando. Para, tamén podía valer, pero corta mal. Deixe o a mí un pouco. Corta moi mal. Porque yo levo a... Leva a Gil. Tens boas aias, Maricar. Verdad. Non te acan al piso. Se decía, é máis por ese por lá. Señor Gil.
Ah, ya uso. Cal d'acostar a comer-lo, eh? De baix beba català, eh? Si no, tot el món de beba, sí, eh? Sí, eh? Baix, no. Para que veus el món de riba. Tu cal d'acostar a comer. Tu cal d'acostar a Aquí blanco, que se ve, sabe como que hay nada. Eso es un problema. En la que se me torna a ver, tal. Ay, pero eso depende de la cámara que uses. Entonces, vamos, unas cámaras domésticas, sí. Claro, la señal que sacas aquí, que sigues aquí en el visor, es más mala que que estoy grabando realmente. Están comiendo otra vez. ¿Cómo que acabamos? Llevamos 24 horas sin comer. Ay, sí, sí, sí. Voy a trabajar. ¿Ven ves o que levamos cabao? Levamos 4 ferrados. Bueno, pero la verdad es que el hilo le eche bien, ¿eh? Debe saber, bom, ¿eh? O caldo de... Está impresionante. Sacache yoca. Pero con caldo non se toma vinho. No. E con leite logo, que se era caldo de leite, só non tomase con leite. Non podo sacar a todo, que podo chegar. É bonito que temos como ver cabar, que non ganamos para un mar. Non, que nos dan un tercio da cosecha. Pois oi, José, que hai outro vaso máis. Con un de todo. Cato era un tercio, verdad, da cosecha, aos cabadores. É, seguro. Uns eran un tercio e outros eran un cuarto. E outros eran un quinto. Había de todo. Quere caldo alguén? Claro, co cabador. Co cabador? Eres, mira, dalle a Benjamín. Tu comixo ali en riba? En camixa bebeu de momento, non queres máis. Oye, que me están dando envidia. Queres botexe un pouquinho? Oye, pero ti son gastaros aquí como... Ti non comixo? Sí, claro, yo creo que llevo a agarrar. Levamos 4 ferrados en media hora. Vale, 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 xa me chaga, Laura, xa me chaga. Creo que xa quero. É cociñeira mandanabo, é? Isto non nos contades contos que non nos deixades comer. Outro tanto non ia falta acabado, aunque non vinha máis, pero outro tanto... Eu digo, polo meu amigo. É ben pior. Non acabaremos outro pouco. O ano é caixa cepos. O palio, tu non mereces dir máis. Todo para laurear. É, eu todo para ti. Até pouco, semente. A mí está, pelo menos. Os cavadores tamén xa hai que dar algo, non vai comer todo o dueño. Non, pelo menos. Que vos aproveite. Queren máis, Carlos? Tambén podía ser o medio. O medio, eu devo pelo medio. Para tedes que recoller vosotros. Eso sabe o Gil ben, o detalle. Como era Gil? Non era un tercio, un medio... Tiña a maestra adiante, pero moitos máis... Non, eu sei pouco deste, pero bueno, neste traballei tamén. A pizarra do seu pão e seu hasta sei roubar, se vai falar. Logo vai lá. Não, pois não valem todos tampouco. Ai, Deus, alguns nem para isso valem. No meu tempo, que se fazia isto, deste todo. Também há uma máquina para gramunhar. Ai, ai, sim. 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 Gracias.
Depois un problema, para vocês aquí tamén é que se seca a madeira. Non é como estar na casa, claro, que podes mollar, e aguanta a humedade aquí. E cando se traballa, podes mollar? Sí. Esa é unha guaivera. É unha guaivera. Os dos suites é outro tipo de cesto. O de fiar é o que tem a senhora. Sim. É tudo junto aos golfinhos, a torta se pudesse. Hai que mudar muchísimo que ten algo de máis clase acá. Fixe. Ai, un pequeno palillo. Un paxariño que pilla palillo. Como funciona? Como funciona? Pois vais a coller o palillo e levanta-o para arriba e colle usted e non toca nos outros. E sale outro? E sale outro, só hai. Ten que collelo de frente que no, este non ve. Hai que collelo as roupas. Ves? Claro, o que pasa é que tiña poucos aí embaixo, non? Tiña dous na máis, xa. Se non está cheo, collelo sempre. Vale, vale. Que era un público ali embaixo. Vai que valerá. Joder, que pasada. Non tiña eu isto... Joder, que pasada, non? Non, o xeo non sabía que era... Pois tú non ten a brito. Está clarísimo? Sí, sí. Non, pero está en serio de cerca, que é unha pasada, eh? Non, non é. Este, este? Sí. Sí, el hiciste tú. Claro que pero de quen é, dice? Fixo no meu, pero de quen é? De... Eu xa te vim andar por aí. Claro. Agora van todos un tempo. Tens que esperar a hora que bote Feli. Fernando, no, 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 no. Que a mí me gusta mucho el sistema. Te amo de tu. Mami, poñedevos máis varios.
chega o lume, mano. Agora chega o lume. Chega o lume. Ai, cachorro. Meu fumo, ai, fica aqui. Tá bom. Obrigado. Tu vais ali para as gordas, certo? Tu vais ali para as gordas. Agora estamos a falar mais de uma. Tira, vai com isso. É. Na querilha de limpar. Mira, como cacho de pago ese cativo. De verdad, eh. Xa vos anda algo, Pedro. Todas as artesanías, sí, señor. Todas as artesanías. A la costurera anda, o polo visto. Pero amigo, que me da que mirar? Señora, es que me dice, ¿cómo es que me da que mirar? Pero no hay leche, daba tanto que facer aí. Se batía con un pouco de que yo se estaba pasando na lata. Sí. A miña madre, ves aí, ves aí. Me parece que medio kilo que pesaba. Sí, non sei o que era, pero sei que pesaba. Que pesaba a lata cada porque onde o xa hai de pesar. Está en miel. Pois, eu tenho uma ocasião. É depois de escrever um livro. Ai, também a gente. A primeira noite que não chegou. Porque que não estava aí rezada. Que bem, que gosto de ir para o mercado. Iban a mellor a que cosía máis dúas aprendices ou tres. E entonces pois poñían o molido cambiaban, porque senón esto xa me dirá, poñelo na cabeza. A ver, que a ver. Así parece que cose non cose. Este era el saco de lavar el trigo al molino. El molino, no sé dónde se va. Ahora, ahora. Manuel. Vou ver os da cama. Chamboso. Podéis seguir. Non era neste tempo. Podéis seguir. Era junio, pero seguimos, pero a canto con unha máis masa. Agora acabou o corte. Ese. Que me está lejos. Precisamente. Vale. Ya vamos a ver.
Ah, sí? Sí. Pero non se van separando así? Sí. Más ou menos. Que dicen de un sitio se tuviéramos un recipiente para deixar o café? Unha cafetera. Ou non? Pero... Como está no termo? Aquí, bueno, se ve, se ha vuelto a cumplir.